Eu digo teño morría, é un xeito pra ligar. Todos somos tan feitinhos, fillos, fillas de lugar. Miña lingua galega, eu contigo son feliz. Miña lingua galega, e duro de ligar ben sentir. Vamos a hablar. Estamos chegando xa ao final do concerto. Eu, agora mesmo, o que teño que me queda por facer xa aquí é primeiro dar as gracias ao Instituto por invitarnos, porque despois de tantos anos, despois de sair, eu xa levo 3-4 anos fora aquí, e así outro día vim visitar, dixome Lois de vir por aquí, de chamar a toda esta banda, como mi irmán vai ser alumno deste instituto dentro dun ano. A experiencia neste instituto foi genial, senón non estaríamos aquí. E vou presentar aos que me acompañan hoxe. Dende Cuntis. Non, sí, dende Cuntis, efectivamente. Levando o ritmo, levándonos a todos para que non nos perdamos, para que non estemos aí trallándolle, non vexades como se lleva a pilada. ¡Ah, batería de máis de Xurxo! Agora eu vou presentar tamén desde Cuntis. Temos aquí a noso guitarrista Abraham. Dixeronlle que había pulpo, dixo, se hai pulpo e viño, eu vou. Non me comida gratis. Bueno, aquí a vir a axudarnos, porque, bueno, con todo non dagamos, chamei a unha persoa que é unha máquina, está tocando pelos millores escenarios do mundo. Ele é o meu irmán, que será alumno deste instituto ano que ven, Miguel Frajón! Aquí a miña dereita, un enorme da música, unha persoa excepcional que o que vedes parece un poquinho... pero é genial. Parece un poquinho... No, temos aquí a Juan Froján. Que dicir dela? Levo compartindo vivencias con ela desde que tiñamos 3 anos, estábamos na mesma clase, nunca chegaba a hora aos sitios, sempre quedaba dormida, non podía... Pero teño que dicir que despois de todo iso, despois de tantos anos xuntos, non penso noutra persona para acompañarme neste tipo de cousas de Hotel Sena, aí a salida de Caldas, cantando a voz Noelia Castro!